Moi ben, pois, se vos parece, feita a presentación da xornada, pasamos agora ao diálogo sobre o papel das institucións como axentes de dinamización cultural. Aquí está presente Rosario Álvarez como presidenta do Consello de Cultura Galega, que en realidad é a protagonista, e a mí me toca o grato prazer de acompañala, e será unha cousa breve porque a continuación pois xa falará en primeiro lugar Rafael Quintía na parte que denominamos Museos Galegos e Turismo Sustentable. Así que eu creo que como convén non dar nada presuposto, igual ten interese, ainda que algo xa comentaxe nas túas palabras iniciais, pero un pouco explicar dunha forma igual máis sinxela, non? Que é o Consello e que fai, porque pois moita xente non... Aquí supoño que non, pero como isto tamén se está gravando e despois está a disposición dun público máis amplo, eu creo que a pedagogía social sempre é importante, igual non convén dar por suposto e polo menos explicarlo brevemente, Rosario. Sí, moi brevemente. O artigo 32 do Estatuto di que a Comunidade Autónoma lle corresponde as competencias de defensa e promoción de valores culturais do pobo galego. E no mesmo artigo di que para tal fin se creará un Fondo Cultural Galego, que nunca se chegou a crear, e un Consello da Cultura Galega, que, como dixen antes, é unha das primeiras institucións de autogoberno que se crea. Créase no ano 83 e créase unha maneira moi singular dentro de toda a arquitectura autonómica española, porque non hai un órgano semellante nese momento, ni siquiera con proxecto, que consiste en que, por un lado, se crea un órgano que é asesor consultivo, non executivo, que aí xa se marca unha liña clara co propio goberno, nós non somos o goberno, e un órgano que ademais ten que ser independente do goberno e, por tanto, non está sometido nin a unha organización que lle veña desde arriba, nin os seus membros os nomea ninguna instancia do goberno, nin tampouco o Parlamento, nin tampouco a presidencia que ocupo eu neste momento, é resultado dun nomeamento que faga nin o Parlamento de Galicia nin o goberno galego. É dicir, por tanto, un órgano que xa nace desde o primeiro momento, que é un órgano autónomo, como precisamente ese mandato de vixiar tanto o estado da cultura como o estado dos dereitos culturais do pobo galego, como de defender a cultura galega, de conseguir que se poida transmitir millorada para a xeración seguinte, e tamén, aparte desa posición de defensa, que poderíamos decir que é conservacionista, ten tamén un carácter de posibilidades de promover accións que se trasladen á instancia correspondente ou de difusión, e iso sí que podemos facer xa nos motu propio, de difusión da cultura galega dentro e fora de Galicia. Entón, é un órgano que ten esa dobre faceta, por un lado, de ser un órgano asesor, que pode facer a asesoría tanto a instancias do goberno, e non estou falando só do goberno autonómico, senón tamén da administración local, etc., que tamén a pode exercer a instancia da cidadanía. De feito, nos atendemos moitas peticións de informes que proceden de asociacións de distinto tipo, a veces subculturais, para reclamar o dereito, ou que pode facer a propia Consello motu propio, porque ten que estar vixiante, entre outras cosas, ten que estar vixiante na acción do goberno, naturalmente, non? Quero dicir que esa posición de asesoría e de vigilancia é o que fai necesario que se xa un órgano independente daqueles que teñen realmente a acción executiva. E está concebido como un órgano representativo. O seu plenario son 25 persoas, 15, como dixen antes, por tanto, 3/5 proceden de institucións que están relacionadas no propio lei de creación, e outras 10 escollas o propio plenario. E hai un sistema de quendas, polo que, ademais dos mandatos máximos que
que están previstos en o sistema de quendas, polo que cada ano se recambian as persoas dunha parte do Consello por Quendas. Logo, a parte medrou en forma de comisións, seccións, etc. De maneira que neste momento, como é o teu caso, neste momento son alrededor de 200 persoas diferentes, todas elas persoas con capacidade e mérito nos seus respectivos campos, porque están justamente pola súa trayectoria persoal en institucións, ou na creación, ou na investigación, etc., que supoñen unha rede humana absolutamente extraordinaria. Non hai ninguna academia, non hai ninguna institución semellante que teña de maneira simultánea esa cantidade enorme de persoas que de maneira altruista, debo decirlo, porque ninguén deles cobra, non cobrades por ser membros do Consello, poñede da vosa parte, e logo, a parte, ten tamén no seu seo un observatorio da cultura galega que é un centro de informes, comisións do outro tipo que fan informes, 4 centros de investigación, etc. Como se entende desde o Consello esta parte que é propiamente de diálogo e interacción con outras, ou ben institucións, ou ben axentes de tipo cultural que poden ser do tipo, por exemplo, asociativo ou do tipo que sexa? Como se vive desde dentro do Consello esa cuestión? Vívese, bueno, procurando, por un lado, establecer o diálogo, porque alguén ten que dar o paso para o diálogo, cada vez máis eu observo que do outro lado hai interlocutores que se prestan ao diálogo, non? É dicir, que perciben que a disponibilidade e a colaboración é algo máis que unha declaración, sin máis, sino que ten realmente detrás un interese xenuíno de que iso se produza, non? E logo ven tamén os resultados desa colaboración. Claro, vívese, dase conta no plenario, pero é unha interlocución que está a marxe do plenario, por así decirlo, porque o plenario son aquelas 15 institucións, algunhas delas moito máis abertas que outras, tamén o propio diálogo, algunhas delas propician diálogo tamén con un sector amplo desde a súa propia institución, outras están máis pechadas en si mesmas, unhas teñen unha actividade moi constante, a Fundación Rosalía de Castro, por exemplo, a Real Academia Galega, as universidades, e outras, en cambio, teñen unha actividade que hoxe, en 2021, non se parece nada ao vizo que tiñan no ano 83, non? Que tamén, ás veces, as entidades esmorecen co paso do tempo, pero son aquelas que están ali postas, non? Entón, nos necesitamos que sexa todo o ecosistema cultural, non podemos pensar en que o ecosistema cultural galego do ano 21 e o ecosistema cultural galego do ano 83, que xa daquela estaba representado moi parcialmente, debo dicir, non? Pero, en calquera caso, é un mundo diferente. Non somente son xeracións distintas, é un mundo completamente diferente, con un grado de organización transversal que daquela prácticamente non existía, con moitas novas xeracións moi formadas e moi creativas incorporadas a esa tarefa cultural, con unha diversificación mesmo de especialización dos axentes que daquela non existía, etc. Entón, nós, por exemplo, colaboramos coa Asociación de Xestores Culturais de Galicia, ou colaboramos coa Academia Galega de Teatro, ou colaboramos e temos algún membro que non está en representación, porque nós sabemos que son persoas que estando nas seccións ou estando nas comisións nos garanten que van ser unha correa de transmisión entre determinado tipo de institucións organizativas dentro do tecido cultural co propio Consello, non? Entón, bueno, é cuestión de ir facendo todos os días, non? Porque son concellos, temos aí Celanova, non somente a Fundación Curros ou a Casa dos Poetas, senón o propio Concello de Celanova, pois con concellos temos moitos, cada vez máis relacións de colaboración que fan, xa, están no seu calendario e no noso calendario. Debo decir que nós non temos,
insisto, nós non somos o goberno, hai funcións que corresponden ao goberno nos que nós nin queremos ni podemos entrar. Pero tampouco queremos ser como unha especie de superestructura cultural que se sobreponga a todo, porque nin é o noso desexo, nin están as nosas capacidades, nin sería beneficioso para ninguén. É dicir, nos queremos a interlocución, queremos a colaboración, queremos que cando estamos facendo unha actividade en Redondela ou en Ribadeo, realmente haxa unha interacción co Concello, coas asociacións ou co que sexa que está ali naquela contorna, e que sexan eles realmente os que nos dan a nós máis do que nos damos a eles, porque a capacidade de ser permeable nunha contorna non a fai o que chega de fora, é o que está ali día tras día, mes tras mes, ano tras ano. E neste problema que ti apuntabas, e, por tanto, necesidade, por un lado, de garantir que, por outro lado, é unha obriga legal que existe a nivel xa internacional, europeo, estatal e a todos os niveis, de garantir o acceso á cultura nesa duplo sentido que ti apuntabas e que me parece tan interesante, non só, digamos, desde un punto de vista pasivo, non de recibir, sino tamén da propia creación con independencia de calquera criterio, de calquera condicionante, como pode ser, xa que estamos en Allariz, e un contexto rural, pues, por exemplo, o mundo rural, que ademais en Galicia precisamente a dispersión da poboación e pola conformación do territorio é falar de moita xente, falar de moitas persoas, tener que estén disgregadas, e nese sentido porque está relacionado a cuestión do eixo atlántico, o da P9. Neste contexto, cal é e cal debe ser e pode ser tamén a achega do Consello para tratar de que iso sexa así e ir polo camiño correcto? De primeiro, poñer o problema sobre a mesa. Poñer o problema sobre a mesa e poñelo baixo o foco de atención non solamente do propio Consello da Cultura, sino tamén de outros órganos e de outras instancias que teñen non somente interese no propio tema, sino que ademais poden achegar as súas propias experiencias e os seus propios puntos de vista, non? Entón, eu insisto no carácter asesor do Consello da Cultura, non? É dicir, claro que esa asesoría hai que exercela sobre unha base máis ou menos firme e metodolóxicamente aceptable, non? Que pode proceder tanto de informes que se fan coas metodoloxías de tipo sociolóxico e demais que están sobre a mesa, portanto, cargados a especialistas, como tamén dunha maneira máis cualitativa, convocando a persoas que teñen ou ben investigación, ou ben experiencias, ou ben xestión nos distintos ámbitos, para que entre eles levanten os problemas e propoñan tamén vías de solución, non? Non se trata de trasladalo todo en bruto, sino de recibir realmente información e suxestións con que logo poder facer unha proposta moito máis elaborada que, de alguma maneira, recolla todo iso, non? Por poñer un caso, o día 8 de xullo, imos facer unha actividade en Monterroso, que non é o centro xeográfico de Galicia, pero case. A actividade en Monterroso para presentar un informe que se chama Cultura e Sustentabilidade, porque efectivamente non se trata só do turismo, trátase de que a cultura vive nunha sociedade que aspira a sustentabilidade, non? E, por tanto, nese informe que xa onte recibín xa o borrador do informe, é un informe que se fai, que fai un grupo experto para solicitando previamente información a base de entrevistas a unha serie de entidades que poden ser ilustrativas de boas prácticas nese sentido en distintos lugares de Galicia. Alguna delas, deixo que está repetida neste propio programa, quero decir que alguna das que escoitaremos ao longo do día de hoxe é tamén unha das convocadas para facer un inquérito
en forma de entrevista, no que se recibe toda esa información, non? Por tanto, a partir de aí presentaremos o informe que de alguna maneira recolle non solamente o elenco de problemas, sino tamén as propostas que desde o propio sector se cree que sería adecuado trasladar, non? O día 22 ou creo que 22 de xullo tamén teremos unhas xornadas que estamos a ver se poden ser presenciais tamén, estaban previstas para ser online, exclusivamente virtuais, pero queríamos facerlas presenciais, sobre novas ruralidades. En que sentido van? Van máis en relación coa lingua, non tanto en relación coa cultura, pero bueno, é imposible disociar a lingua e a cultura, non? Mais no sentido de que maneira esta cultura de proximidade, esta produción de proximidade e esa sustentabilidade tamén con empresas que son de excelencia, pequenas pero de excelencia, que se sitúan nun entorno que é máis rural, digamos, non? E que ofrecen produtos que están relacionados co aproveitamento do que ofrece a contorna, sexa en forma de produción, por tanto, de venda e comercialización de produtos, ou sexa en forma de aproveitamento do patrimonio natural, material ou inmaterial da contorna, pois se producen as empresas que ademais de mirar para a cultura da contorna, miran para a lingua da contorna e, por tanto, fan bandeira tamén do uso da lingua galega como marca de calidade da súa aposta, non? Pois iso vai ser no mes de xullo tamén, e naturalmente dai tamén se tiran conclusións que poder unir ao outro, ou dai se tiran tamén exemplos de boas prácticas que convén difundir para que teña unha función exemplificadora, non? Quer dizer que a nosa función de asesoría cúmprese ou ben presentando informes diante de quen ten a instancia correspondentes para poder gobernar e, por tanto, ou para poder legislar, ou ben tamén diante da propia cidadanía para que vexan que hai vías que están ao alcance de todos nós, sin esperar a que nos chegue un mandato de ninguna parte. Moi ben. Pois para cumprir o programa, non sei, Rosario, que queiras engadir algo, ou ben se alguén quere tamén preguntarle algo a Rosario, senón xa daríamos paso a seguinte intervención. Eu o disparo vosso, como que irades, creo que sería de todas maneiras interesante que os que viñeron para falar puedan cumplir co seu horario, o seu calendario. Se alguén sinte a necesidade perentoria de preguntarle a Rosario, que en todo caso estará aquí todo o día, pero digo, para dar a oportunidade, e se non, pois xa damos paso á seguinte mesa, a seguinte intervención mellor, que vai estar acompañada, digamos, da intervención de Elvira Carregado como presentadora e ponente, que é a tesoureira da Fundación Vicente Risco e que ademais é arquitecta. Digo porque aquí tamén hai moitas cuestións que teñen que ver co espazo, o territorio, a sustentabilidade, o propio patrimonio cultural que teñen tanto vínculo tamén co seu campo de coñecemento, non só pola cuestión do seu papel na xunta directiva da Fundación, e que vai a presentar con carácter inicial a Rafael Quintía. Así que nada, moitas grazas, Rosario, pola tua intervención, que eu creo que esclarecedora respecto do papel do Consello, que é algo que sae fora do papel e do propio Pazo de Rosoi e se encarna polo país adiante. Tu dices o Cantabel, moitos exemplos, eu creo que iso é moi importante para este país. Así que moitas grazas e moitos azos para todo o que significa de traballo levar a cabo todo o que nos comentas. Os azos dan o alento dos demais, vento nas velas, non hai... Alguén ten que poñer o vento nas velas. E poño a vela. Moitas grazas.
pasamos entón a seguir.